Semana de controis nas estradas. A DST, en colaboración coa Policía Local e Policía Autonómica, realizará 25.000 controis diarios de alcohol e drogas. No marco dunha campaña de vigilancia e control de alcohol e drogas a dirección xeral de tráfico iniciada onte e que se estende ata o próximo domingo, a policía local de Boiro realizaba esta mañá controis de alcohol na zona de Cima de Vila. Durante esta semana, os asentes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil incrementarán os controis preventivos, podendo chegar ás 25.000 probas diarias que se realizarán en calqueira estrada e a calqueira hora do día coa colaboración da Policía Local e Autonómica. Segundo datos do Observatorio Europeo para a Seguridade Vial, alrededor do 25% de todas as mortes en estrada en Europa están relacionadas co alcohol. Mentres que aproximadamente só un porcento do total de quilómetros percorridos son conducidos por persoas con 0,5 gramos por litro de alcohol en sangue ou máis. En Boiros os condutores parecen moi concienciados, como é o caso de Nela Piñeiro, que tras 50 anos de carnet é a primeira vez que se somete a unha proba de alcolemia, ou de Rubén Leiño e Manuel García, que tamén arrosaron resultado cero. Todos aplaudiron a borda da policía primeira vez na miña vida, eu vivo nos Estados Unidos, pela a primeira vez que me mandan soplar. Mandanme soplar no hospital, por culpa da asma, pero... <laughs> que lle parecen estas campañas que se están facendo para detectar condutores que beberon? Está moi bo, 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 moi bo, moi bo, moi bo. Ainda sí. debían de, de, de mandar soplar máis. É eh, a primeira vez. E cando son os pues de Pois desde o 2003. E que lle parecen estes contrarios que se fan a calcar hora do día para detectar condutores que beberon? Ben, ben, ben. Ben, que hai moitos accidentes e eh? polo menos que non paje o, o xusto polo pecador. Moi ben, pareceme moi ben, porque vexo en internet hai moitísimos accidentes, e, eh? moi ben. E non, xa non é a primeira vez que me paran para tal, por ora nada, estou quitado de vicios, pois pues, mire, perfecto. No condutor, o alcohol aparece como un fator concurrente nun 26% de accidentes mortais, supondo o terceiro comportamento de risco na accidentabilidade. Pese a que hai unha alta concienciación na sociedade dos perigos do alcohol, un de cada 4 falecidos por accidente de tráfico tiña presenza do mesmo no momento do accidente. A tasa máxima de alcohol permitida é 0,25 mg por litro de aire expirado, 0,15 para condutores profesionais e noveis, A sanción mínima é de 500 euros e a perda de 4 puntos.